premio de narrativa foi para Da auga e da terra de Paradela, Francisco Piñeiro González. Coido que ano pasado leunos un poema. Ahora vai ler un anaco desta súa obra narrativa. Efectivamente, eu o ano pasado leí un poema que ao final sentíme neto de Paradela. En realidad eu son un labrego de palabras, un humilde labrego, que o único que pretendo é de cando en vez botar 4 regos nun folio en branco, compartir sentimentos, recordos e pintar imaxes que xa están un pouco no arquivo do tempo. Pero velei que a veces os ventos da fortuna trouxeron a semente de algún traballo meu aquí a Paradela, enraizou nos eidos ben sementados de Manuel Orestes. Para min é unha honra e doulle gracias ao xurado por fixárseno no meu traballo e animo a todos os demais participantes a que sigan convencidos de que os seus traballos tamén florecerán noutro lugar de Galicia, para que Galicia teña as 1000 primaveras máis que quería o meu paisano Álvaro Cunqueiro. Gracias a todos os membros do xurado, a don Xosé Manuel Mato, a don Xulosí e a todos os demais, e como non a don Xosé Manuel Carballo, que anda aquí escondido e que a veces nos atopamos por aí polo mundo do teatro. Eu agora vou a lerlles uns retazos. Dificilmente se pode entender 20 folios leídos así a salto de mata. Pero é unha historia enraizada aquí en Paradela, efectivamente. Unha historia que conxuga dúas historias, unha de terra e outra de auga. Entonces leeré así sueltos algunhas cousas. Empezou cando, e as outras irei la resumir, empezou cando eu recorrín o camiño de Santiago, que foi certo, alá polo ano 1989. E entonces empeza tamén como un peregrino. E daquela parei, e foi certo, na Carballeira de Ferreiro, ao lado dunha escola. Bueno, pois ali empeza a historia, e despois atópase unhas personas de aquí que sempre nos fan sentir propios desta terra, e contame dúas historias. Bueno, pois vamos a ver. A primeira é a historia da terra, e dice: así é do celme da terra de Paradela. O pai do Xenaro alcumaba o cuco polo costume de semear en muller allea. Xa sabe, prazer dun, desgracia doutro. Pois sí, meu señor, sí, o atilano era así, tal como yo veño contando. Con este home eu fun a un velatorio. En estes velatorios foime contando outras historias, hasta que me foi narrando a historia da auga, que a auga estaba máis abaixo, onde está o Loio. O Loio é un río que fai como a maioría dos nativos de Paradela. Nace en Paradela, sale de Paradela, pero volve a morrer a Paradela. E entonces todos están orgullosos deste río. Moi ben, pois esta historia remata nas augas donde o río Loio entrega ao río Miño. E ali levan a dous mortos. E ali na terra regañada abriuse a porta dunha bella adega. Eu agardaba que salira Virxilio do Averno, mas apareceu unha anciá cos ollos chorosos de rá amarela. Chámome Sibila, son garda das ánimas que vagan ao solpor nas nosas terras ribeirás, preto das fauces do Loio, explicou. Lembrarei pola noite da lúa prateada, na que a raíña das augas, a hidra malvada, fitou a un mozo preto de Cortes nas augas do Loio, onde o seu corpo bañaba. Envolveu-no cos seus 7 brazos, cinguiu-no o seu corpo cilíndrico en unha aperta envelenada ata fundir as sementes de serpe, home, ao de barro, todo e nada. E froito de tan macabra xuntanza, naceu un fermoso neno loiro para engueolar a todas as mozas da redoada
nos fiadeiros, nas romarías e nas foliadas. Súa nai, a Hidra, fiumenta e posesiva, encerrouno na palafita real, custodiada por exército de noxentos cínfanos, e o rapaz choraba de cativo nos feudos maternos. As mozas choraban, chorosas rezaban ás beiras, implorando a súa liberación. Suplicaron ao loio que o liberara, que se encaixara máis fondo para poder ensocavar a prisión do rapaz. O loio, río con sentimento, logrou liberalo, acubillouno no seu mesmo berce, e as xentes quixeron nomeado rei, xusto onde hoxe chamamos Castro de Rei. A Hidra xurou vinganza. Non parou no transcorrer dos séculos hasta casar co deus Bel, celta feroz residente en Belesar. Este non duvidou en deter as augas do pai Miño para que afogase o loio o seu propio fillo. Dende aquela saloucan mergullados os recordos das xentes despavoridas. Levaron os seus corpos, pero deixaron as súas almas debaixo da presa para sempre afundidas. E hoxe estamos aquí, tomou a palabra o que me enseñaba a historia, para depositar neste encoro as almas do Xenaro e do Alberto que ousaron mofarse dun morto de xeito irreverente. Cando purificadas se vexan, ascenderán polo loio ata o lugar onde mañá enterraremos os seus corpos. E ali agardarán ata afundirse para sempre con elas, igual que xundidas eternamente permanecen en paradela as historias da auga e da terra. Moitas gracias. O traballo completo publicase no libro que conmemora a novena edición deste certamen, que hai que lelo polo sí ou polo non, porque a fin de contas estas historias das letras forma parte do sustrato que en conxunto se chama Paradela.